Un total de 178 alumnos das 3 universidades públicas galegas realizarán este verán un curso de idiomas no estranxeiro o abeiro do programa Galemundo, co que a Xunta de Galicia impulsa a internacionalización do ensino. O obxectivo é que os estudantes melloren as súas competencias en linguas estranxeiras e, como consecuencia, a súa cualificación. As axudas son de 1.200 euros para estadías realizadas en países de Europa e de 1.500 para estadías no resto do mundo. Os beneficiarios asistirán de xeito presencial a un curso idiomático nun país estranxeiro no período comprendido entre o 1 de xuño e o 31 de agosto, cun mínimo de 45 horas lectivas. A lingua na que se realice deberá corresponderse coa oficial do país elexido e ser diferente do español. Segundo o perfil dos participantes nesta experiencia, o 70% son mulleres. De todos eles, un total de 58 son alumnos da Universidade de Vigo. En canto aos países de destino máis visitados será Canadá, seguelle Malta, Irlanda, Italia, Reino Unido, Francia, Alemaña, Xapón, Estados Unidos, Portugal, China e Corea do Sur. Máis de 7.000 persoas, entre estudantes e docentes, participan ao longo deste curso en mobilidades no estranxeiro a través do programa Galemundo, que aglutina todas as bolsas da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional neste eido, para facilitar que alumnos e profesores poidan viaxar a outros países e mellorar as súas competencias en idiomas. O Goberno galego destina este ano máis de 15 millóns de euros a esta nova iniciativa.